O Concello da Pobra convoca un proceso selectivo para formar unha bolsa de emprego para persoal de mantemento. As solicitudes presentaránse a través da sede electrónica ou no registro xeral de entrada do Concello. Hai un prazo de 10 días. Unha vez aprobadas as bases reguladoras que regerán o proceso selectivo para a formación dunha bolsa de emprego para a contratación de persoal de mantemento, o Concello da Pobra do Caramiñal efectúa a convocatoria de probas selectivas mediante concurso oposición para a cobertura temporal de postos das brigadas e obras de mantemento. Concretamente os postos de traballo ofertados son o de operaria ou operario de servizos varios, operaria ou operario de limpeza viaria e espazos naturais operario ou operario de sardins, electricista e conductor. As persoas aspirantes deberán reunir unha serie de requisitos referidos á data en que remate o prazo de presentación de instancias, ademais dos de carácter especial en función do posto a que se opte. No caso de contratos realizados no programa pel Concellos da Deputación, tamén resultará preciso cumprir unhas condicións específicas. As persoas interesadas deberán solicitar a participación mediante unha instancia dirixida ao alcalde conforme o modelo que consta no anexo 1, segundo corresponda das bases. De quereren tamén otar os contratos subvencionados pola institución provincial, tan só deberán marcalo no escrito. As solicitudes presentaránse a través da sede de electrónica municipal ou no registro seral de entrada do Concello, de 8 a 2, no prazo de 10 días hábiles, que se contarán a partir do do anuncio da convocatoria no Boletín Oficial da Provincia, este sobes 25. Toda a información detallada está a disposición no taboeiro de anuncios do Concello en a referida sede electrónica.